O pasado domingo a escultura en lembranza das vítimas do franquismo que se erixe na avenida do Malecón de Ribeira amencías en a placa conmemorativa. Ademais de arrancala da base que se atopa o corón do monumento, os vándalos romperon tamén o alumeado, nun claro acto de ataque contra a liberdade de expresión e a memoria democrática. Unha condena sin ningún paliativo, non? É unha actitud contra a democracia, contra a liberdade, contra os dereitos humanos, contra a liberdade de expresión. E dun acto planificado, porque, como vedes, eso estaba moi amarrado, non é unha casualidade, eso foi pensado para atentar, como se fixo en outros momentos, penso, fai 2 anos en Boiro, verdad? Ali, non? No Pazo ali en Ollans. Non debe haber ningunha dúda ao respecto, para nós é evidente que é un acto planificado, pensado para ver e sacar aquí como estaba, pensado para atentar contra este monumento e contra a memoria das vítimas, evidentemente, non? Un acto de tipo totalitario, de tipo fascista que lle molesta a democracia e as liberdades, non? E entonces, pois, este é o sentido deste acto, non ten outro sentido e non lle queremos sacar nada de gravedade. Porque estamos vendo actuacións continuas, precisamente vandalizando é dicir, sobre todo estes monumentos que defenden a memoria, que defenden as vítimas, defenden a súa dignidade e iso lle molesta. Hai sectores minoritarios, pero lle molesta a memoria, lle molesta a verdade, lle molesta o reconocemento. Dende a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza condenan enérxicamente este acto e piden ao resto da cidadanía e dos grupos políticos da Corporación Ribeirense que fagan o propio co fin de que non queden impunes estes actos de intolerancia e ataque contra os dereitos humanos. Quero que os partidos políticos e o Concello de Ribeira públicamente manifesten a súa condena total e absoluta e nós, ademais, desde aquí emplazamos a ter unha reunión cos grupos políticos e co Concello para tomar iniciativas precisamente neste sentido, porque hai outros monumentos no Concello e que debemos de protexer. A lei do ano 22 dá unha posibilidade legal, ademais, de unha protección extra a este tipo de monumentos e nós queremos que o Concello de Ribeira aprobe unha directiva no pleno de conforme ten esa protección que a lei do ano 22 permite, nós queremos que se faga. Neste sentido, tanto o BNG como o PSOE ribeirense xa emitiron comunicados condenando esta acción, demandando a reparación inmediata do monumento e exixindo unha resposta contundente por parte do goberno local.